máis xa vos deixo as palabras de, neste caso, Tonito. Pues nada, simplemente quería comentar que para triunfar, estaba en Madrid y bueno, asistiendo a unas clases de actor y estaba un hombre americano que, fíjate si era americano, que no podía comer peces con ollos, o sea, tenía que estar de cabeza, se sentaba el frío. Y Gustavo llamó, pero desde que veo que tenía pezuña, lo llamó, se me llamó, se me llamó, se me llamó, se me llamó, se y era de Acton Studio de Nueva York y tal. Y estaba hablando y él, escuchaba me falar, me falaba castelán, pero claro, siempre cargo su acento. Y al final, digo, que no lo decimos comiendo, y dije, si tú eres tú, que tu voz huele a mar, huele a tierra. Y después conocí a nuestra tierra, no tenía ninguna referencia de que vamos, de la nuestra identidad ni nada. Y después, miña tía, o otro día, ahora que estuve aprendiendo a plantar, que habrá que aprender a plantar a terra, é fundamental. Pois, dime ela, estaba eu desbrosando, e primeiro desbrosa. E vos pois, coña terra, coña caballera. Esta terra ainda ten nai. De maneira da sabiduría do noso idioma, ainda ten nai. De que podía dicir que ten un pH adecuado, ou unha humedad relativa perfecta, non, ten nai. Pois esa é a sabiduría tan potente do noso idioma. Miña abuela tamén dicía, come sempre nada máis, porque sale pola boca que porque lle entra. Entón, eu penso que é moi espirituoso o idioma, porque somos o que falamos. E se somos gallegos, é gracias por o idioma. E nos dá... Non sei, penso que somos tan hermosos e del culo e cuerpo, casi por o gallego. É como, por exemplo, o paisaje cultural, é como de, estas cousas, os trisqueres, esta artesanía celta, que lle chamo, esta artesanía da terra, isto é por o paisaje, entón, nos verbalizar gallego é fundamental. Eu sei que isto mellor van a ser de non estar de acordo, pero eu creo que devía ser o idioma primeiro. O sea, imagínate as nosas abuelas, grandes maestras, reverenciar, había que besar cada paso que deron esta terra, elas falaban gallego sin ningún problema. Entonces, como primero foi o verbo, eu creo que aí está todo. E a nivel profesional, que sempre me seguen con castelán ou inglés, non, por exemplo, non leo me movo para nada, ao contrario, a música é o lenguaje dos deuses e claro, ten esa facilidade, pero en absoluto hai que cambiar para inglés porque sería un atraso. E o que pode expresar en galego un nativo de aquí non ten ferramentas para expresarlo. Aparte, o galego ten este umbral tan enorme entre o sutil, non? Hai cosas así, e tal, e o cabreado, non? No, carallo, bueno, pues esta dimensión tan grande, bueno, pues, no me falta y si alguien tiene dudas, no dudes tú y fala que pues la campaña es una campaña de sensibilización destinada principalmente a los mozos. Los mozos de Rianxo, de la comarca, etc. Entonces, o lema principal es móllate por valer. Entonces, imos desenvolver, xa ver esas camisolas por ahí, van a repartir parte no concello, como que sobre a mitad, parte o día 22 de setembro en Tanxil a partir das 4:30 da tarde, non? Entón, a idea é que os mozos, sobre todo, non teñen por que ser aí, hai mozos de 99 anos, pero claro, mozos de todo, é moi relativo. O espírito xoven, que dixía a miña abuela que nace un niño morrido. Aí está. Bueno, entón, ten que enviar fotos a un correo electrónico que imos poñer na página, pero bueno, xa o podo dar aquí. O correo electrónico é mollate, o sea, sabedes que internet ten que ir sin pil, @vitaminasparaogalego.gl. A página web da campaña é vitaminasparaogalego.gl, que é a principal da campaña de vitaminas. Bueno, para a xente que non saiba ainda que é vitaminas, só ten que consultar na rede, explicamos que en un conxunto de medios de comunicación somos casi 30, pero claro, que pasou estes últimos anos? De repente empezaron a desaparecer medios, a xente non ve galego no quiosco, realmente agora no quiosco hai un medio da plataforma que é Tempos Novos, que é unha revista que sai unha vez ao mes, que está toda en galego. É o único medio así un pouco que hai, despois hai revistas así, pero moi sectoriais, que son só en galego. Por resto, non hai nada en galego.
¿Dónde estamos todos? Estamos na radio, estamos na rede, está o grupo máis grande dentro da plataforma, os do grupo de Progreso, que apostaron por un medio gratuito, como foi o primeiro certo, que se reparte nas principais cidades galegas e tamén íntegramente en galego. Entón, é unha maneira de Vitaminas para o Galego, unha maneira de decirle a xente que estamos aí, que seguimos escribindo en galego, que sigue se facendo o xornalismo en galego. Teño que agradecer ao alcalde de Arianxo que aceptara formar parte desta campaña, porque claro, para nós é un orgullo que sexa Arianxo, porque sí, como acaba de dicir él, Arianxo é un referente na lingua, só hai que nomear as tres grandes vacas sagradas de aquí, que son Castelao, por certo, xa vedes que copa todo o salón de plenos, Dieste e Manuel Antonio. Bueno, teño que sentir, para mí o máis importante de Arianxo son as festas do 4 de Luz. Non vou agora a discutir. Pero claro, temos esas tres vacas sagradas que son un pouco do pasado e seguimos lendo, pero hai que ver que hoxe hai ainda rianxeiros que lle dan pulo o idioma. Temos a este poeta Gonzalo Hermo, que é un crack. Temos a escritores, un concerto colaborador recente, Ramón Torrado, que é un noveis, un rapaz aí de Xens, do Arán. Temos iniciativas en Rianxo tan interesantes como a Xouxera Editora, que acaba de crear a primeira residencia para escritores de Galicia. Crearanas aí a parte da residencia de estudiantes de Madrid, estaba o escritor este Gala, que fixera tamén, nos prestaba en unha beca e a pandemia valía, se non venen de facer aquí en Galicia. Entón, pois iso, que para non ser un orgullo poder facer desenvolver todo isto aquí. Faltame por decir os premios do concurso. O prazo de envío das fotos é desde que a xente teña as camisolas ou desde que a xente queira que na imaxe que mande a este correo que demos, que saia o lema. O lema é Móllate para o Galego, non? Móllate polo Galego. Entón, os premios, o primeiro é unha noite de aloxamento nunha casa rural que colabora con nós, que se chama Pousadoira, que é en Callobre, Miño. A página web é pousadoira.com. Despois, o segundo premio, temos aquí o establecimento colaborador que leva o nome de Castelao, que ofrecerá que donou unha tablet, como vai dirigido a xente xove, pois é un aparello que agora é bastante se sería ser o primeiro premio. Temos aí un terceiro premio sorpresa, porque ainda estamos barallando, pero hai un terceiro premio que iremos dicindo hasta o día que se peche o envío de fotos. O envío de fotos é hasta fin de mes, porque o 22 ainda se van a recoller parte das camisolas, vai ser unha especie de happening en Tanxil. Entón, eso, hasta fin de mes hai tempo para enviar as fotos. Penso que xa diría dicir un titular para a prensa que xa sempre dar, que dicir que somos natureza e o que lle fan a la fala nos, e un home sin raíz non medra. Xa sabes, que xa que has pedido un pé de foto e miña, igual sin raíz non medra, de quedo guai, sabes? Se detalles, quedar ben. Pero me gustaría que o alcalde, tan amable como se invitou a este, tan consciente de actos sobre políticos consistentes, se un, vamos, de verdade, se un teu fan número uno, e que te enterrar así, como está ben. Para mí é un prazer que ter aquí a Tonito. O outro día descubrín, ademais, un partido as súas dotes futbolísticas, xa o coñecía, xa seguín. Oye, que coste que miña abuela é un detalle de partidos. Miña abuela, cando empezou a ver a política, partidos, ela xa dixía, claro, me reto que viveu miña abuela, xa un ano 3, meu abuelo xa teano escapado no monte, que dixía ela, partidos, e ainda te chaman partidos, e ainda te chamar tonteiros, os partidos políticos. Sí, bueno, vamos con fútbol. Eu falaba dun partido. Sí, que sí, non, pero para buscar a unidade, xa, non? Efectivamente. Entón, que tiño a falta. Non, eu tive unha sorte de xogar na banda contraria a Toñito, que no parecer foi outro alcalde tamén da comarca. E que partido que sufrir? Era dos outros. Dos que non eran, sí. Que é un prazer terlo aquí conmigo. É un prazer tamén colaborar con Vitaminas para o Galego. Son tempos difíciles, dicio antes. É o momento de arrimar o ombreiro todo o que poidamos.
Esta é unha campaña que seguro que vai gustar a xente de Rianxo, unha cidade mollase polo galego, aquí é verdade. Ás veces incluso molla, e falamos antes da Guadalupe. Hombre, xa é o máximo para mí. Mollase ás veces non só con agua salgada, sino con outras... Eu queria estar declarado patrimonio para a humanidade, esta Guadalupe. Mira que pasín ben aí, que non necesitas explicarle todo isto? Pronto, pronto. Vale, vale. Pronto tentaremos... É que son as festasas, eh? Son. Non dudes en vir a festa da Guadalupe. Bueno, é que xa foches pregoei. Sí, casi caí do balcón. Efectivamente. Ah, porque son a quen se ocurre invitar a un roquero de pregoeiro. Rememora a xente os pregóns, na súa lista de pregóns favoritos, ou cando menos, máis espectacular. Non, o máis espectacular, non sei se foi, non sei se foi o que máis gustou ou menos. Ora, o máis espectacular, sin duda. Ben, pois queremos que a xente que se molle polo noso idioma, que se molle polo galego, e xa digo, o 22, todos a Tanxí, ás 4:30 da tarde,